aquí. Mirade ao vosso redor. Cantos extremistas. Canta xente ensimismada. Canta xente acomplejada. Canta xente que levantades muros a Galiza defendendo a vosa lingua. Canta xente que viñestes tristemente coaccionados, que non sabíades ben a onde viñades. Canta xente que coaccionastes aos vosos compañeros e compañeiras para que viñeses. E así todo, estades aquí, a pesar desas declaracións insultantes por parte dos representantes do goberno galego. Un goberno serio, un goberno responsable, un goberno cívico realmente pode facer declaracións como estas, insultando os que non facemos nada máis que defender o noso dereito básico a aprender a nosa lingua, o noso dereito básico a podermos vivir no noso propio país. Cuatro extremistas, din os dirigentes do PP. Dicía ainda esta semana o conselleiro de Cultura que debería pôr inmediatamente o seu cargo a disposición, que a cultura gallega vive acomplejada e ensimismada. Vos credes que pode ser, durar un día no cargo, se un presidente, se un conselleiro, un ministro de Cultura de calquera país do mundo, di que a cultura propia non vale? Vos credes que duraría 1 hora, 2 horas máis no cargo? E iso que estamos a padecer. Un conselleiro de Educación que esta mesma semana dicía que co galego levantamos muros. Os acomplejados, os ensimismados, os que levantan muros son eles, muros con toda a sociedade que está aquí hoxe presente. Vémolo nos resultados deste paro. Esta semana entrevistábamos ao conselleiro de Educación e dicía que toda a comunidade educativa respalda este decretazo contra o galego. Mirado ao noso redor, hai algún sindicato que respalde este decreto? Hai algunha organización estudantil, algún movimento de renovación pedagógica, algunha asociación de nais e pais que non estea directamente vinculada co Partido Popular que respalde este decreto? Ninguén! Ninguén! Pensade, calquera país do mundo, do planeta Terra, calquera, e que toda unha sociedade reclame unánimemente que unha norma non se aprobe, que non haxa ninguna organización sectorial que realmente respalde esa norma. E esa norma seguirá adiante. Non hai ningún lugar do mundo. É que non gobernan pensando en Galiza, gobernan pensando en lo que van a dicir na rúa Génova de Madrid. E hoxe hai un protagonismo especial, porque tamén eles ven os informes, hai unha caída de falantes de galego. Eles saben, a xeración de rapaces e rapazas de hoxe en día é a que menos utiliza o galego de forma espontánea na milenaria historia do noso país. Os datos son contundentes a ese respecto. Agora ben, eles confúndense cando pensan que un rapaz ou unha rapaza, polo feito de non falar en galego, está en contra do noso idioma. Hoxe, os estudantes, as estudantes están tendo protagonismo